grafeno é un material de carbono descuberto hai aproximadamente 20 anos que ten propiedades excepcionais. Estas propiedades están en boa medida relacionadas coa súa estructura. Está constituído por átomos de carbono, unha única capa de átomos de carbono organizada nunha rede hexagonal e de espesor de uns poucos ángstroms. Pois ben, os nanografenos son subestructuras de grafeno de tamaño nanométrico. Están constituídos tamén por anéis hexagonais de carbono, que non son ni máis ni menos que anéis de benceno fusionados, e con átomos de hidróxeno na periferia. Os nanografenos son fundamentais no desenvolvemento da electrónica molecular e da espintrónica. É un reto importante, polo tanto, ter a capacidade de obter nanografenos de estructura definida e de xeito preciso, para o cal os químicos sintéticos xogamos un importante papel. O noso grupo de investigación, no que colaboro cos profesores Diego Peña e Enrique Guitián, somos expertos en química de compostos aromáticos e desenvolvemos metodoloxías de síntese eficaces de sistemas policíclicos aromáticos complexos e de nanografenos. E isto o facemos no laboratorio, empregando sobre todo un tipo de moléculas altamente reactivas que denominamos arinos e que a través de reaccións que nós mesmos deseñamos para ensamblalos de diferentes maneiras nos permiten acceder a estructuras diversas na procura de propiedades determinadas. O noso campo de traballo é moi interdisciplinar e, de feito, en moitos proxectos colaboramos con expertos en microscopía de forza atómica e microscopía de efecto túnel de ultra alta resolución, que permite visibilizar os nosos compostos a escala de moléculas individuais. A través destas técnicas tamén se poden manipular as moléculas, facer química sobre superficie e estudar as súas propiedades a escala nanométrica real. Pero non só estamos interesados nestas aplicacións no ámbito da ciencia de materiais, tamén sintetizamos sistemas policíclicos non convencionais para estudiar aspectos relacionados coa aromaticidade, que é un concepto fundamental e moi complexo en química. E máis recentemente comezamos unha colaboración con expertos en astrofísica molecular na detección de sistemas policíclicos aromáticos no espacio interestelar. Trátase de un proxecto novo, apaixoante, que busca entender os mecanismos de formación da materia orgánica no universo.